As familias e o alumnado do Sánchez Cantón continúan en pé de guerra. A comunidade educativa deste centro volveu concentrarse hoxe en Pontevedra para demostrar unha vez máis a súa oposición á semipresencialidade no bacharelato. Unha decisión da Xunta de Galicia que discrimina os estudantes deste instituto. En cursos tan primordiales, tan decisivos como o segundo de bachiller, van chegar cunha preparación xustiña á hora de afrontar a BAU, non? Entonces, pues estamos bastante preocupados porque a solución que nos dan desas 15 horas presenciales nuns turnos de tarde, rotatorios e vespertinos, como para ser de tarde, non o vemos axeitado para que os nosos fillos acaden a cualificación necesaria para afrontar a proba da OBAU nunhas condicións de igualdade, non? Segundo a Xunta de Galicia, a decisión de que o bacharelato sexa semipresencial tomouse pola falta de espazo existente neste centro. Aínda así, os pais e nais dos alumnos seguen insistindo en que o motivo principal foi a falla de profesorado. Hai unha falta de profesores, estuvo cuantificada que necesitaban 39 profesores, só lles concederon 22, pero tamén fai falta un espacio. A maiores do espacio tamén fai falta uns medios de limpieza humanos, recursos humanos para a limpieza, que non nos hai. Entonces son a conxugación das tres variables que se fan necesarias resolver para que haya a posibilidad de que neste centro haxa a presencialidade do 100% das horas. Coa semipresencialidade, os estudantes teñen 15 horas de clase presencial á semana. Nas 17 restantes, o alumnado debe realizar tarefas dende os seus domicilios, polo tanto, nin sequera contan cunhas clases telemáticas. Aínda non o temos moi claro porque non o saben nin os profesores, penso eu. De momento só sabemos que imos ter tarefas ou algún profesor que se implica máis pode incluso mandar algún vídeo, pero pouco máis, de momento. Actualmente eu diría que non temos ni siquiera semipresencialidade porque semipresencialidade implica que aparte das clases presenciais temos unhas clases telemáticas e non temos tales clases telemáticas. A ver, estamos empezando, pero non hai ningún tipo de servizo de streaming que é o que demandamos mentras non se consiga unha presencialidade para conseguir seguir as clases presenciais que teñen o outro turno, porque temos semipresencialidade rotatoria, cando non estamos en clase, poder seguilas dende a nosa casa, ou polo menos uns contidos telemáticos activos, non colgar un documento e que estudemos pola nosa conta, porque iso exixe un grado de autonomía do estudantado que non se lle está exixindo o resto da xente que está cursando o segundo de bacharelato en Galicia. Na concentración de hoxe, os pais e alumnos do Sánchez Cantón contaron tamén co apoio da comunidade educativa do Valle Inclán. Estes son os dous únicos institutos afectados en Pontevedra pola semipresencialidade en bacharelato.